Continuamos co traballo diario deste confinamento, non? Estamos con actividades físicas saudables. Hoxe e a próxima sesión, estes dúas, adicámonos especialmente ao traballo en intervalos, vale? Que saibades que podemos programar o traballo con un obxectivo cardiovascular a nivel de traballo continuo, por exemplo, sair a correr ou andar na bicicleta, pero eso aquí nos iba a ser máis complexo dentro do propio fogar, do domicilio. Entón, plantexamos un traballo intervalado, un traballo en picos de intensidade, onde traballemos un poquinho a elevación do ritmo cardíaco, respiratorio, unha pausa, un pequeno descanso e vayamos subindo e baixando, co cual esas subidas e baixadas dan un gasto enerxético pois bastante adecuado, bastante alto e que nos compensa pois, esa imposibilidade de sair a facer unha actividade continua. Entonces utilizaremos estes métodos fraccionados. Vámonos a ir nomeando. Hoxe utilizaremos tamén de novo o cronómetro. Este cronómetro e vedes que está programado para 20 segundos e 10 de descanso. E iso é un formato de Tabata, vale? Entonces, hoxe traballamos a través de intervalos mediante o Tabata. Necesitamos quentar un poquinho intenso. Como sempre, primeiro un poquinho de soltura muscular, descontracturando os músculos, recoñecendo o estado corporal, mobilizando, suelto e relaxado. Desplego, desenconcho o corpo, rotación externa. E mentre respiro de forma calmada, simplemente recoñezo o equilibrio corporal, orella, ombro, cadeira, nocelo, en un mismo plano, o peso repartido entre ambos pés, as cadeiras á mesma altura, línea de ombros, línea de ollos, horizontais, paralelas, apertura de tórax ao respirar, situación de expansión. E vamos xa focalizando a nosa atención en esta situación motriz, en este traballo de conciencia corporal, notar o corpo, focalizarnos en este tipo de traballo, mentalizarnos, prestar atención. Eso, movemos un poquinho as articulacións de abaixo arriba, por exemplo, balanceos sobre talón punta, os brazos sirven de compensadores, laterais, cambiando o peso de canto a canto, xa tamén van participando xeonllos, facendo tamén xa traballo de círculos. Cada un ten que ir adecuando o quecemento ás súas características, capacidades ou necesidades, dependendo das lesións, molestias ou zonas máis débiles ou máis sensibles ou delicadas. Tiramos, recordade, como se un fío, aí, movimentos laterais, circulares, flexión de tronco, uns balanceos suaves. Como imos quentar de maneira intensa a continuación, o de agora é simplemente un despertar e unha propiocepción, unha conciencia corporal. Balanceos, que o corpo o vayamos recoñecendo, as diferentes rixideces, se que as hai, dores, molestias, que vayamos recoñecendo este balance, este equilibrio necesario para realizar unha motricidade, un movimento consciente. Balanceo hombros coa respiración. Movendo tamén as escápulas, as omoplatas hacia atrás, hacia adiante. Movilizamos lixeiramente o pescozo. Lateral, despaciño. Orella, ombro. Recordade sempre manter os ombros baixos. Suaviño, esas mobilidades. Coas cervicais, especial atención. Son vértebras pequenas, delicadas, complexas. E calquera movimento brusco produce
exceso de tensión, contractura, porque é un mecanismo de protección. Facemos algúns balísticos, algúns lanzamentos, simplemente vedes que fan uns balanceos, os brazos compensan, cambio, lanzo perna adiante, compenso cos brazos, balanceos laterais, abro, cruzo. Vedes que conto hoxe con unha silla aquí ao meu carón, con unha cadeira, que vai ser o único material que utilicemos. Os sombreiros tamén fan uns balanceos, alternos, simultáneos. Sigo buscando un ritmo respiratorio cómodo. Ao longo da sesión ímolo necesitar. Con círculos, cada vez que abro cova dos mans, moi atrás, gran sensación de apertura. Estiro, vedes que flexiono palma sobre o antebrazo, unha arriba ou abaixo, estiro, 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 cambio arriba, cambio arriba, cambio arriba e cruzo por detrás. Cambio arriba, cruzo por detrás, vou ao fronte, vou atrás, cambio, pasando sempre pulgar por ombreiros para coordinar, dirixir ben a acción, que sexa simétrica, lateral tamén, abrimos e a un lado e a outro, estendendo, estendendo, lonxe, lonxe, eso é, quedamos un poquinho máis intenso e facemos movimento, por exemplo, de step touch, de paso-toque, paso-toque, paso e acompaño, simplemente este paso, vamos a estar un par de minutos realizando movimentos continuos variados. Este é o paso-toque, o lunge, tocar, tocar, lado, lado. O lunge podemos facer hacia atrás con lixeira flexión de xeonllo. Man ao xeonllo, subimos aí, subimos xeonllo a man, ou incluso o cóbado un pouco máis intenso, cruces por detrás, o que chaman o patinador, cruzo, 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 por detrás, vedes que os brazos van xirando, isto parece máis ben estilo capoeira, pero simplemente conseguimos un balance, eso, sigo, moi ben, volvo paso toque, o step touch, metemos algo máis de brazos, vou buscando ritmo respiratorio cómodo. Estiro, estiro, facendo este movimento lateral de lunge, como fixemos antes. De momento lateral, cos brazos en horizontal, pero podemos facer arriba, de lado a lado. Estirando tamén de paso. Podemos facer tamén aperturas. Seguimos traballando os ombreiros, pero, por exemplo, facendo rotación interna-externa, quentando ben os ombreiros. Sigo respirando cómodo. Cambio a patinador, por exemplo, outra vez. Sigo, man, xeonllo, con variantes, imos vendo xa con cóbado, a
cara interna nos obriga a subir un pouco máis. A cara externa do pé. Vamos rotando aí a cadeira, a coxa, en outros sentidos e direccións para ir quentando as articulacións. Marcha. Respiramos. Balanceo. Suelto, relaxo 2 veces máis. Unha máis. Dous exercicios moi rápidos, moi sinxelos de postura, de cadeas musculares que nos sirvan para xa acabar de acomodar o corpo para o seguinte traballo xa coa cadeira. Cruzamos dedos, flexión de xeonllo, recordade xeonllos activos, mans adiante, deslizamos os ombros adiante, aí, deixámonos ir, e subo, e subo, e subo cos dedos tal cual, e vou facendo unha extensión arriba, arriba e atrás. Manteño. Dende aquí vou lateral. Vedes? Pode ser cos brazos tal cual cruzados ou abertos. Tamén as pernas abertas facendo unha especie de X. Ou, de novo, cos pés máis pechados. Tamén depende da nosa estabilidade. Estamos facendo un estiramento simplemente de toda a cadena lateral, de toda a cadena muscular lateral, co cual, pois, calquera das dúas opcións sería válida. Sigo respirando, estendendo, estendendo. Voltamos, un máis, mans aos cadrís, cóbados e ombreiros ben atrás, flexión de xeonllo lixeira. Vamos coas nosas mans empurrando e estabilizando, son o noso sostén, pescozo en extensión. Sempre a respiración en apertura costal, sensación de apertura de tórax. E regresamos, e listo, xa estamos máis ou menos un pouco estimulados, activos para xa pasar o traballo un pouco máis intenso, ese traballo xa máis metabólico. Outro das bondades do traballo en intervalos que vamos a facer hoxe, ese traballo fraccionado, donde subimos a intensidade bastante, volvemos a baixala e ten eses picos, é que produce un efecto EPOC, un efecto de que quedamos en débeda de oxígeno e quedamos gastando máis enerxía despois cando estamos en repouso, co cual, para a xente que queira realizar ese tipo de traballo para ese gasto enerxético, ese traballo de mantenimento a raya das calorías que conseguimos ao largo do día, pois, bueno, é interesante porque seguimos gastando ao largo do tempo de recuperación. Ben, imos co primeiro tabata. Traballamos 4 series e vamos a realizar en pares. Vamos a facer un exercicio que corresponda a membro superior e outro membro inferior. O primeiro exercicio membro superior vai a ser un traballo de flexión de brazos que pode ser unha perna adiantada ou con ambas estendidas atrás, como nos apeteza. É o exercicio básico de flexión. Coloco de lado para que vexades mellor. Isto ten máis brazo de palanca, isto ten menos brazo de palanca e é máis sinxelo. Ben, e o máis básico que imos facer de membro inferior que vai ser a sentadiña. E arriba. Noto que está aí e arriba. Os brazos balanceanse. Ben, traballamos por tempo, quere dicir que o número de repeticións vai adecuar ao noso nivel. En 20 segundos cada unha vai faceros aqueles que poida que sexa quen de facer. Vamos a comenzar a primeira serie con un ritmo máis ben baixo e vamos ir incrementando ata acabar a cuarta serie. Recordade que os sinais serían estos: entrenamento e finalización. Moi ben, pois temos alá os seguintes 4 minutos de traballo repartidos en esas 4 series de 2 exercicios que van a comezar cando poña o reloxo. E imos aló. Vamos aló. Durante 20 segundos, cada unha as repeticións que sexa quen. Oxe prima máis o ritmo, sempre unha boa execución, por suposto. Prima máis o ritmo.
que facer unha secuencia lenta e calmada. Cambiamos as sentadillas. Te faltan 7 series. E seguimos. Recordade, sempre un poquinho máis anchura de cadeiras, lixeiramente abertos os pés en V, o peso recae nas coxas, vai hacia atrás, hacia os talóns, ritmo respiratorio, descansamos, cambiamos de novo, segunda serie, brazos, podemos ter unha perna adiante ou ambas detrás. Xa estamos coa segunda serie. Respiración rítmica, cómoda. 3, 2, 1. Descansar. Cambiamos. Este é o tempo de descanso. E imos. 5 series. Seguimos coa sentadiña, acabando xa a segunda serie e a punto de comezar a terceira. 3, 2, 1. Eso é. Descansar. Danos tempo a xirar, colocarnos, 2. prepararnos e ben. Faltan Imos. 4 series. Vedes que o recorrido non é tan longo como habitualmente porque quero primar o ritmo. Estamos facendo un traballo de consumo metabólico, consumo enerxético rápido. Sentadilla. 3 series. Pouco recorrido, ritmo rápido. Descansar. Última serie. 2. Imos xa, veña, vamos cos brazos. 2 series. Entrenamiento. Última xa, as sentadiñas. 2. Te faltan 1 serie. Entrenamiento. Imos a lo, veña, estamos rematando os últimos 3 minutos e medio casi de traballo. Vedes que a serie é moi corta, tampouco é gran esforzo, pero sí que intenso. 2. 1. Descansar. Descansamos 3. 2. e rematamos. Tiempo completado. Eso é, moi ben. Primeira das series lista. Fixemos un traballo de brazo, un traballo de perna. O segundo bloque, vamos por outro par de exercicios. No segundo vamos a facer un split ou unha zancada. Vamos a facela adiante, volver, diante, volver. Paso e o xeonllo da perna posterior vai en dirección do talón da perna adiantada. Ese é o primeiro exercicio dirixido ás pernas, o segundo dirixido aos brazos. Sento na cadeira, levo os pés un poquinho adiante, me separo, flexión, extensión e fago un traballo de tríceps, da musculatura posterior do brazo. O mesmo, mesma dinámica, 4 series. Comezamos por os brazos, por exemplo. Este último de tríceps. Listos e listas? Entrenamiento. Aí estamos. De novo, primo o ritmo. Más que o percorrido. Eso sí, vai balanceado, vai simétrico. Descansar. Cambiamos ao split. 2. Xeonllo e voltar. 7 Xeonllo, series. voltar. Xeonllo, voltar. Xeonllo, adiante. Paso adiante con xeonllo abaixo, tronco ben erguido. O número de veces que poida eu facer en ese tempo de 20 segundos de traballo. Descansar. Voltamos aos tríceps, segunda serie. Va, Faltan 6 series. 3, 4, 5.
Voltamos á zancada, ao split, xeonllo, voltar, Series. 2, arre, 3, sub, 4, sub, 5, 6. Estamos rematando a terceira, queda unha última. Vai moi rápido. 3, 2, 1. Descansar. 3, 2. Ben, imos a... Te faltan 4 series. Contei mal. Queda, estamos na terceira, perdón. Terceira e unha última. Tríceps, ritmo. 3, 2. Eso, Descansar. Zancadas, tronco erguido 2. e paso Te adiante. faltan 3 series. Eso é, bon equilibrio. Aliñamos xeonllo, punta do pé. Si me fose dificultoso, non dixen a variante sinxela, que sería dar un pasiño atrás. 3, 2. Descansar. Sin mirar. 3, 2. Imos pola última. Agora sí, Te veña. faltan 2 series. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tres, 2, Último xa, cada, 3, 2, 1. Te xeonllo, faltan voltar, entrenamiento. xeonllo, voltar, paso arriba, paso arriba. Os diferentes métodos se distinguen por eso, a amplitude do tempo de traballo, por o tempo de recuperación, en algúns sistemas fraccionados apenas existe. Descansar. Eso é. 2. E rematamos. Tiempo completado. Moi ben. Quédanos un último bloque, unhos últimos 2 exercicios. Deixamos o reloxo, deixamos a cadeira e utilizamos simplemente a esteriña. E aquí faremos un traballo todo o tempo en posición de terra inclinada, aí, en táboa, sobre as mans. O primeiro dirixido a ombreiro, man, ombro, e o segundo, membro inferior, escalador. E se pode ser, hacia o cóbado da perna adiantada. Vedes que traballo todo o rato en apoio, que ademais traballa así toda a musculatura dos antebrazos de maneira isométrica. De novo, último bloque, último par de exercicios e de novo 4 series. Comezamos. Entrenamiento. Man, ombro. Si esta postura sobre os pés é moi costosa, podémola facer sobre xeonllos. Imos adecuando o nivel. Eso, arriba. 2, 1. Descansar. Descansamos. 3, 2. Collemos aire. Te E faltan 7 man, series. cóbado. Xeonllo cóbado. Eso. Pode ser tamén ao fronte, Pode ser incluso, se o queremos complicar, cruzando. 3, 2, 1. Descansar. Descansamos. 3, 2, Volvemos a colocarnos. series. Man, hombro. Entrenamiento. Segunda das series. Arriba, arriba. Recordade que se non somos quen de facelo tan a ritmo, facémolo máis lento, podemos descansar un segundinho no medio, podemos apoiar os xeonllos e facilitar o traballo. 2, ¿Sí? descansar. Descansamos. 3, O 2, escalador, ánimo, que estamos rematando xa ese traballo intervalado intenso. Este tipo de traballos tamén se denominan HIIT, si son de alta intensidade, por a súa nome en inglés, High Interval Intensity Interval Training, descansar. ou Mid, 3, Medium. 2, Voltamos, man, hombro. Vamos xa na terceira. E isto quizás sería un mid. Son exercicios con autocargas, pouco tempo de traballo. 3, 2, 1. Descansar. 3,
Agachamos. Descansar. Última serie. 3, 2, Man, hombro. faltan 2 Man, series. ombreiro. 20 segundiños. Tres, 2, descansar. 3, 2, Comezamos o último, o escalador. serie, entrenamiento. Tres, 2, Apoio. descansar. Descanso. 3, 2, Facendo uns movimentos de can e gato. O traballo principal de hoxe, esa fase principal de desenvolvemento está cumplido e fixemos un traballo de desenvolvemento cardiovascular, de desenvolvemento metabólico. Son traballos que intentan flexibilizar o noso metabolismo proporcionando picos de enerxía onde necesitemos tirar, por exemplo, de outras rutas metabólicas diferentes ás aeróbicas habituales e logo momentos de descanso onde volvamos a recuperar o oxígeno que quedamos en débeda no traballo anterior. Entonces pretenden esta flexibilidade porque realmente necesitámola e durante o tempo de confinamento que estamos metendo, pues, quizás ingerindo igual demasiados alimentos con hidratos de carbono, con enerxía rápida, pois empezamos a entrar en resistencia da glucemia e entón empezamos a entrar en unha zona de inflexibilidade metabólica que tendremos un pouco que romper esa inercia que nos leva hacia un estado de inflamación, de pereza, de cansancio realmente, pero é un cansancio valeiro porque é un cansancio sin facer nada realmente. Ben, non podemos deixar a sesión sin facer a nosa rutina diaria de traballo de faixa natural que ocorre. Facemos nada, simplemente unha serie de 30 segundos prono, lateral, supino e logo pasamos aos estiramentos. Moi sinxelo, moi rápido. Sobre cóvados, pés extendidos, colocámonos en plancha, recordar que pode ser así ou pode ser aquí ou con movimento e contamos 30. Pois arriba e 1, 2, 3, 4, se quero estar quieto 5, 6, manteño a tensión en glúteos abdominais e se quero facer con movimento podía ser cos pés, podía ser lateral, se elevamos 20, podía ser en pivot, subindo e baixando. Veña, os últimos 5, 4, 3, 2, 1, deixámolo, vamos ao no costado, extendemos, aguantamos, a man e o pé buscan extremos contrarios, así ademais de ser un traballo de isométrico de forza, un traballo de flexibilización tamén. Temos dous beneficios en uno. Pode ser con movimentos variados, diante atrás, arriba e abaixo, flexión, extensión ou estático. Cambiamos de lado, extendo, aguanto, flexión, extensión, arriba e abaixo, o que nos apeteza. Vale, último xa, posición cara arriba, supino, arriba, pode ser aquí, así de sinxelo, simplemente aguantar a posición, pode ser dinámico, extendendo, encollendo, pode ser sobrecargado a unha perna, con cambio na metade. Este mesmo cambio pode ser sobre unha perna pero con movimento, de un lado e do outro, ou incluso moi cerca de nós, facendo un traballo máis de glúteo. Estamos, 3, 2, 1,
Baixamos e soltamos. Última parte. Suavemente respiro, relaxo pernas, soltamos, flexiono, expiro, tiro hacia min, collo aire suelto, produzo un mini balanceo moi suave, moi tenue, tiro, relaxo, balanceo hacia os laterais, deixo os pés apoiados xeonllos xuntiños, deixos caer despaciño de lado a lado. Estendo esquerda, cruzo dereita por enriba e deixo a caer a man dese mesmo, perdón, do lado contrario, man esquerda, axuda a tirar, arrastrar o xeonllo dereito e estirando un poquinho máis. A nosa mirada a man contraria. Cambio, estendo, cruzo por derriba, tiramos, mirando ao lado contrario, man dereita arrastra xeonllo esquerdo, voltamos, xeonllos arriba e hacia fora, coas nosas mans axudamos a este movimento, arriba e afora. Mantemos a posición, sempre usando a respiración como método de relaxación e distensión. Brazos, as mans colocadas detrás das pernas, estendo, talóns arriba, todo o que poida, xeonllos, respiro. Flexión, apoio, despaciño na transición, rodo sobre un costado, chego a cuadrupedia, peso hacia atrás, relaxo, despacio, vou adiante, abro un pouco as mans, deixo pasar o tronco, o peito, relaxo ombreiros, despaciño volto atrás, cruzo dedos, van adiante, impulsando ombreiros, facendo chepa, redondeo, espalda atrás, arriba, a un lado, cambiamos ao outro, regreso, descruzo e listo. Ben, primeira das sesións dedicada a esta serie de traballo cardiovascular, traballo metabólico. O próximo día avanzaremos en outro método destos fraccionados, intervalados, con un poquinho máis de intensidade. Vale? Venga, seguimos.